Precisamente agora que baixan as temperaturas e tamén regresan as chuvias, compre facer unha posta a punto dos vehículos de cara ao inverno. Din os mecánicos que é especialmente importante comprobar o estado da batería, dos frenos e, sobre todo, dos neumáticos para evitar esvarar no asfalto. Puntos críticos a revisar, que poden salvar vidas e tamén evitar máis dun susto na estrada. Charcos, xiadas, asfalto esvaradío, en pouco tempo os nosos coches terán que pelexar coa dureza do inverno. Para reducir riscos, o primeiro é comprobar o desgaste das rodas cun simple exercicio de observación. Polo medio dese dibuixo hai como un taquiño que é o que nos marca o nivel mínimo de desgaste que poden ter os neumáticos, non? A partir de aí, pois xa entramos nunha zona peligrosa. A humidade e o frío restan visibilidade ao volante, por iso compre botar un ollo ao estado das luces, dos limpaparabrisas e dos sistemas de eliminación de bafo. Que falamos do aire acondicionado para o verano, pero no inverno é fundamental, porque se nós poñemos o aire acondicionado solamente 30 segundos, vai nos a sacar o vao que temos dentro do parabrisas, sin ter que darlle ca man ou cun pañuelo, como se facía antiguamente, non? Con temperaturas baixas, as posibilidades de que se descargue a batería son maiores. Por iso, nos talleres comproban con esta máquina que o mecanismo está listo para soportar o frío que lle boten. Se cadra nunha temperatura normal a batería pode funcionar, que nos parece que funciona nun estado ótimo, pero cando ven o frío, se esa batería está un pouco deteriorada, pois vais a resentir. Pode chegar un momento, non sei se vistes antes cando encendemos ese coche, que lle costaba encender. Co coche a punto e un extra de prudencia podemos evitar sustos na estrada, agora que as xiadas e os chubascos regresan despois dun cálido e seco verán.